e pasados abogados tenemos que traballar. Gracias. Gracias. Pobre Pimpín, este non ten nada que facer. Garda iso, cuñado, garda. Para Belén vai a burra rin rin. Eu rachei as medias, eu arremendei. Eu rompín as botas, eu as amañei. Cargada de chocolate, levaba chocolateira rin rin. Eu rachei as medias, eu arremendei. Eu rompín as botas, eu as amañei. As culleriñas e as cuncas. María, María, ven pra cá correndo, que o chocolatiño xa cho están comendo. Para Belén vai a burra rin rin. E rachei as medias e arremendei. E rompín as botas e as amañei. Cargada de chocolate, levaba chocolateira rin rin. E rachei as medias e arremendei. E rompín as botas e as amañei. As culleriñas e as cuncas. María, María, ven pra cá correndo, que o chocolatiño xa cho están comendo. Polo portal de Belén, rin, rin. Eu rachei as medias, eu arremendei. Eu rompín as botas, eu as amañei. Entraron 7 ladróns e o pobre de San Xosé, rin, rin. Eu rachei as medias, eu arremendei. Eu rompín as botas, eu as amañei. Roubaronlle os pantalóns. María, María, ven acá correndo, que o chocolatiño xa cho están comendo. Gracias, Corcón, gracias. Agora o concursante número 27, que é... Tócache a ti, cuñado. Miro Pereira, que Santa Rita nos axude e que Deus nos pille confesad. Veña, dame isto, eu vou pro lavabo. Conto 3 e empezas, vale? Vale. Sorte. Hola, boas. Voulles botar unha panxoliña que van caer de cu. E xa sei que non se pode dicir cu, pero é que vai ser unha panxoliña de moito carallo. Voume acompañar por este chintófono. Padre, saia dai, home, non estorbe, veña fora. A ver que faz, eh? Eu non estudiei no conservatorio, pero traballei nunha fábrica de conservas que ven sendo parecido, eh? Alá vou. 1, 2... E 3, cuñado. A triunfa. O neno Santiño naceu en Belén e todos dixeron, mira ti que ven. Malvina do Suízo cocello lacón, porque este meniño parece moi lambón. Os 3 reis magos van para Belén, quitaron as tocas para correr ben. O Miro Pereira faille o café para que os magos o beban de pé. O neno Santiño naceu en Belén e todos dixeron, mira ti que ben. Malvina do Suízo cocello lacón, porque este meniño parece moi lambón. Os 3 reis magos van para Belén, quitaron as tocas para correr ben. O Miro Pereira faille o café para que os magos o beban de pé. O neno Santiño naceu en Belén e todos dixeron, mira ti que ben. Malvina do Suízo cocello lacón, porque este meniño parece moi lambón. Os 3 reis magos van para Belén, quitaron as tocas para correr ben. O Miro Pereira faille o café para que os magos o beban de pé. Os 3 reis magos van para Belén. Gracias, Miriño, gracias. Xa podes baixar, Miriño. Gracias. Ben, chegou o gran momento.
O xurado vai deliberar un minutiño para escoller os 3 finalistas. Quen será finalista? Eu non sei que opinades, pero para min a gran sorpresa foi Miro. Eu non imaginaba que cantase así. E sabe tocar o teclado, que non diría? Pareceme rarísimo. Eu creo que debe ser finalista. Ti que dis, Pauliña? Sí, claro, cantou como se fose un profesional. Nunca pensei ver a Miro de finalista. Pero ser foi dos mellores. Ou polo menos iso parecía. Aí todos vimos como cantaba. Non hai trampa posible. Sí, ver, vímolo. Pois entón, Cristina, Miro e teu pai, Pedro Barreiro, non? Sí, eu creo que ningún cantou como eles. Completamente de acordo, padre. Vaya lote, eu o que vos digades. Moi ben, pois quedas. Atención, atención, por favor. Os 3 finalistas que van competir pola tarde na gran final son... Pedro Barreiro! Cristina! E... Miro Pereira! Xa nos vexo comendo os chourizos de Pequín, cuñado. Esa banda consagrada e o turrón etiqueta de ouro con etiqueta e todo. Etiqueta e todo. A verdade, quedei abraiado polo ben que canta Miro. Non contaba con esa competencia. Eu tampouco contaba con que fixesen o que fixo. Calquera día grava un disco. Sí, e vémolo na tele facendo un playback. Playback? Non, Miro leva a música na alma. Un artista da súa categoría sempre cantaría en directo. A verdade, quedei coa boca aberta, Pero ti desde cando cantas tan ben? Miro tiña un talento oculto, foi cuestión de tocarlle a tecla necesaria. Sí, a tecla do... Cala, coñado. Está en xogo o prestixio do bar. Nada de chanfonetadas. E moito menos nunhas festas tan bonitas. Ti tranquila, irmanciña. Pola tarde veremos se de verdade sabe cantar ou se sou a frauta por casualidade. Cara, lagarta, que ti non sabes distinguir unha frauta dun chintófano. Un teclado. Imos ao meu apartamento, anda. Sí. Veña. Xa me gustaría ver o meu nome neste cartel. Esta vez quedaches en cesta, Tuto. Pero a decisión do xurado foi xusta, non? Iso non o discuto. Pola victoria, cuñado! Pola victoria non, pola cesta. Isto vai de maravilla. E gracias ao meu plan, son o demo. A ver quen é. Que pasa, parruliña? Para iso quería de la cinta. Por que non mo dixeches trampulleiro? Sobre todo discreción, Como meu pai saiba que estades facendo trampas e que eu teño algo que ver, vai arder Troia. Pois para iso están os bombeiros, cupletista. Senta e toma algo, muller. Ademais, teu pai non ten por que saber nada de ti, xa te lo ten un móvil. Sí, pero... Un móvil bárbaro, O máis divertido disto é o parvos que son todos. Sobre todo a paspanciña de Balbina. Sí, Balbina! A verdade, que vei coa boca aberta. Desde cando sabes cantar así? Balbina, chaman o móvil. Collo ti, anda. Sí? Que cara de pasmón lle quedou a Nicanor. Se soubese a gargallada que montamos, os moi burros pensan que son un gran cantante. Somos máis listos que eles, non sospeitan nada. Ei, isto hai que celebralo. Veña. Aí vai. Quen era, Mónica? Balbina, para min co novo Pavarotti e máis Antón están facendo trampa. Trampa? E logo? Acabo de oír unha conversa moi rara polo móvil. Eran eles os que chamaban? Sí, pero era como se non soubesen que eu estaba escoitando. Falaban dunha argallada. Dicían que Miro non cantar de verdade. Muller, non pode ser. Cantou diante de todos. Ti ben o biches. Sí, pero Miro non sabe cantar. Onte botou todo o día ensaiando. Non sei que pensar. Isto é rarísimo. Miro, cando se esforza, non é tan inútil. Vexo vos moi confiados.
confiados en que isto acabará ben. E como vai acabar, Pauliña? Teu pai e Balbina nunca nos descubrirán.